Preséntovos entón esta primeira mesa que leva por título O galego, unha lingua inclusiva, onde nos preguntamos por esta cuestión, a cuestión da inclusividade en relación á linguaxe e en relación ao galego, e para iso contamos con Olga Castro, en primeiro lugar. Ela é licenciada en xornalismo e máis en traducción e interpretación, e tamén é doutora en estudos de traducción pola Universidade de Vigo. Desde o 2011 é profesora na Universidade de Aston, en Birmingham, Gran Bretaña. Unha das súas áreas de investigación é a interacción entre a lingüística feminista e a traducción, en particular nas linguas minorizadas. En galego é coautora, como vimos agora na presentación da Lila, de Feminismos, publicado por Xerais no 2013, e do Manual de Linguaxe Inclusiva no ámbito universitario, publicado pola Universidade de Vigo no 2012. Olga vai tentar, ou eso lle pedimos, dar resposta a dúas cuestións. Ten o galego maior potencial inclusivo como lingua minorizada? E cal é o papel das técnicas e dos técnicos, das persoas que traballan pola normalización lingüística para ampliar a inclusividade da lingua? Vou volas presentar a todas e despois, se vos parece, seguimos esta mesma orde para as intervencións. En segundo lugar está Noemí Basanta, licenciada en Filoloxía Galega e Portuguesa pola USC. Coa súa tese indagou sobre as interseccións entre lingua e xénero nun traballo chamado Lingua e xénero na conversación, a negociación discursiva das identidades en galego. Noemí na actualidade é lectora na Universidade do Miño, en Braga, e ela vai facer unha exposición de como a sociolingüística se achegou ás cuestións de xénero, para logo expoñer como se relacionan as variables lingua e xénero xunto con outras variables na actualidade. E, por último, Iria Vázquez Silva, doutora en Socioloxía e mestrada en Estudos de Xénero e investigadora na Universidade de Vigo. Recentemente coordinou xunto con Laura Rodríguez Salgado o libro Muller inmigrante, lingua e sociedade, da editorial Galaxia, e publicou diferentes artigos sobre migracións e xénero, particularmente sobre migracións africanas. As súas liñas de investigación están relacionadas coa socioloxía das migracións, así como a socioloxía do traballo e do xénero. Ela vai expoñer como se relacionan os usos lingüísticos co xénero e como é esta relación na poboación migrante. Tamén vai por exemplos prácticos de como deseñar intervencións sociocomunitarias que teñan en conta a variable xénero e o colectivo migrante. Moitas grazas de novo por estar con nós. O dito, temos como 20 minutiños, intentarei non ser moi invasiva e os 5 mandaros así unha notiña. E nada, vou pasar agora tamén, nos organizamos como queirades, se queredes mudar despois de sitio para estar máis perto da presentación, tamén vos paso o pasador automático e vos la coloco agora. Vale, perfecto. Eu tendo a proxectar, está o micro aberto? Sí. Tendo a proxectar moito a voz, se vedes que berro moito, como teño o micro, pois facedemos saber que me afasto un pouco. Perfecto. E aí, aquí, verdade? Sí, se non furrula igual hai que prendelo. Sí. Agora sí, perfecto. Moi ben, bos días, moitas grazas a Andrea, a Olalla polo convite, a Deputación tamén, e obrigada pola vosa presenza. O título desta mesa comeza cunha pregunta: o galego, unha lingua inclusiva? E eu quero comezar tamén a miña intervención con varias respostas, con dúas en concreto. A pregunta non leva verbo. De lle pormos o verbo ser para convertela en é o galego unha lingua inclusiva, sería bastante cauta na miña resposta e diría que non o é. Porque as normas lingüísticas que a rexen, de momento, son excluíntes, e porque máis alá destas normas, como sociedade, tamén seguimos aceptando maioritariamente usos lingüísticos discriminatorios con todo o que non é hexemónico masculino. Ora ben, de pormoslle a perífrase poder ser para convertela en pode ser o galego unha lingua inclusiva, daquela sí que sería moito máis optimista e afirmaría que a voz é que sí, que temos hoxe máis consciencia ca nunca sobre o camiño a seguir e que dispomos hoxe tamén de máis ferramentas ca nunca para conseguilo. E espero ser capaz, ao longo da miña intervención, de ofrecer argumentos abondo convincentes neste sentido. Nos 19 minutos que seguen, articularei o meu relatorio alrededor de 3 aspectos. O primeiro deles, tamén abrindo esta mesa, parecíame importante
chegar a algunhas definicións e que entendemos por linguaxe inclusiva, e os outros dous son os que xa mencionou Andrea e os que desde a organización se me pediu abordar. Daquela, que entendemos por linguaxe inclusiva? E para tratar esta primeira pregunta voume remitir á publicación na que colaborei hai 7 anos, no 2012, con outras colegas da Universidade de Vigo, o Manual de Linguaxe Inclusiva no ámbito universitario. Está disponible na web. E ali no manual, como podedes ver, ofrecemos moitas definicións. Permitideme que vos lo recomende, porque a diferenza de outros manuais que se centran en dar, digamos, estrategias concretas, nada máis, ou que son guías breves que ofrecen fórmulas listas para usar, con este manual pretendemos un pouco axudar a pensar nas claves a ter en conta en cada situación a hora de escoller unhas ou outras fórmulas, non? Ben, en calquera caso, a definición de linguaxe inclusiva que incluímos no manual é a que segue. É aquela que fai visible a existencia dos sexos utilizando diversas fórmulas para fomentar unha visión do mundo na que se inclúan mulleres e homes. É unha linguaxe completamente correcta desde un punto de vista gramatical que supera o sexismo lingüístico e o androcentrismo. Ano 2012. Se me pedides unha actualización da definición faría, coido que ás portas do 2020 temos que matizar algunhas das cousas que dixemos. E esta sería a miña proposta actualizada. A linguaxe inclusiva é aquela que fai visible a existencia da diversidade de identidades sexuais, utilizando distintas fórmulas para fomentar unha visión do mundo na que se inclúan mulleres, homes, pero tamén persoas non binarias, persoas transexuais. Veredes que sobre isto falarei en distintos momentos ao longo da intervención, porque creo que é por aí onde debemos ir. O que si mantería a Bofé é que busca superar un sexismo lingüístico, é dicir, un uso asimétrico dos xéneros lingüísticos gramaticais, con esa lei de inversión a que se refería Patricia, é fácil de detectar esos usos asimétricos, e tamén que busca superar o androcentrismo, esa consideración do home como prototipo e modelo universal, dun tipo de home hexemónico tamén. E temos moitísimos exemplos, desde o uso da palabra home para referirnos á humanidade, até o criterio que non é alfabético dos dicionarios. Por moito que nos digan que si é alfabético, é un criterio o masculino vai primeiro, porque si. Ben, tanto o sexismo como o androcentrismo perpetúan ese sexismo social, digamos, e contribúen á construción duns papéis de xénero discriminatorios. E aquí está realmente o importante. Por que é, entón, importante unha linguaxe inclusiva no avance cara a unha sociedade máis igualitaria? Pois porque a linguaxe utilízase para crear representacións do mundo que nos arrodea, é a principal ferramenta que temos para comunicarnos, proporcionarnos as categorías, os conceptos e os termos para poder representar e reflectir a realidade. Pero non só para reflectir a realidade, senón tamén para construíla. Coñecemos, por suposto, o papel que ten a linguaxe como configurador do pensamento e da cultura, porque pensamos con palabras, con categorías gramaticais e a través delas é tamén que as nosas mentes imaxinan a realidade e o mundo. Daquela, a linguaxe non só reflicte, tamén construe a realidade aí onde están as consecuencias máis perniciosas do sexismo lingüístico, pero tamén está aí o maior potencial e o potencial máis frutífero que temos nos usos de linguaxe inclusiva. Unha linguaxe que nos inclúa a todas, a todos, a todas con xes, con arrobas, a todes, incluso. Este tipo de linguaxe vai nos axudar a construir un mundo máis respetuoso coa diversidade e menos machista e menos discriminatorio. O que si ben, hai diferentes estrategias, ao final se vos entregará unha folliña con varias delas e insistirei en que é realmente importante a hora de elexir unhas ou outras. Mais antes, xa para rematar esta primeira sección, gustaríame incidir na importancia desta reforma lingüística desde un punto de vista da diversidade e da inclusividade. Se nos preguntamos cal é o obxectivo dunha reforma lingüística, pois, por suposto, non é amolar a ninguén, non é un artificio lingüístico, non é incordiar, non é complicarnos a vida. Tampouco se trata de buscar unha representación igualitaria tan só no plano lingüístico,
para ser políticamente correctas ou correctos. De feito, o políticamente correcto non ten nada que ver nunca, xamais, nin co feminismo, nin coa igualdade, nin coa inclusividade lingüística. Nunca ninguén, no nome dos feminismos, reivindicou a linguaxe inclusiva por ser políticamente correcta. O obxectivo, como dixen, é evocar, a nivel cognitivo, un mundo respetuoso coa diversidade, facernos pensar dun xeito máis igualitario e non discriminatorio con todo o que non sexa o masculino. Daquela temos unha necesidade mutua entre estrategias lingüísticas e sociais. Mudar a lingua fará pensar sobre as implicacións sociais do que se di e como se di. Pero ao mesmo tempo, por suposto, foi falta outro tipo de estrategias a nivel social. E ese mudar a sociedade dará lugar tamén a novas realidades que van necesitar novas formas lingüísticas que a reflictan. E un exemplo sería este todes que mencionei antes e ao que volverei nun intre. Daquela, ten o galego un maior potencial inclusivo como lingua minorizada? Esta é a primeira cuestión que se me pedía tratar. E a miña hipótese é que efectivamente así é. E ademais, abogar abertamente por unha inclusividade lingüística é un aspecto, coido eu, clave e estratéxico no caso de linguas minorizadas como o galego. Permitidme que volva a tirar de outra publicación previa, neste caso aínda máis antiga, esta ten 11 anos, onde debullaba xa algúns destes argumentos, que en daquela, ao mellor no 2008, era de socies da Mesa pola Normalización Lingüística, pode que lembredes este número de longa lingua, e ali dicía no último apartado: o galego non sexista, que agora se cadra sustituiría por galego inclusivo, ten unha importancia estratégica para a propia lingua, definida agora como feito social no que se materializa a cultura dunha comunidade de falantes. Pois invitaría a examinar cuestións de dominación, de violencia simbólica, de hexemonía e de imperialismo lingüístico e a explorar a relación entre as linguas subordinadas e as linguas dominantes, hexemónicas, respectivas. Vou facer un inciso moi breve para mencionar algo que dixo Patricia no vídeo que me pareceu xusto o que eu quería mencionar. Patricia dixo: non nos cabería na cabeza ser feministas e non ter activismo na lingua. Eu daría a volta e para min diría: non me cabería na cabeza ter activismo na lingua, cunha lingua minorizada como é a miña, o galego, e non ser tamén feminista. E non ser feminista en moitas outras cousas, por esta interseccionalidade da que falou, e que logo Noemí e Iria vanos falar de algunhas das variables, non? Pode ser a clase, o xénero, a raza, a religión, a migración, a identidade sexual, etc. Ben, pois daquela, o que quería dicir con esta afirmación é que, desde o meu punto de vista, o galego sí ten un maior potencial inclusivo como lingua minorizada. Primeiro, por esa importancia estratégica de que facilite interrogar outros aspectos que están naturalizados, dos que se nutren outros mecanismos de opresión que afectan a nosa lingua e que viven, como dicía, naturalizados de maneira impune no idioma galego. Daquela sería un xeito de desnaturalizar esas cuestións, cada vez que intentamos facer certas mudanzas para conseguir unha representación máis inclusiva a través da lingua. Pero, ademais, considero que sería un feito vantaxoso, porque, como mencionaba Goretti ao comezo, xa hai un proceso de cambio en marcha. Daquela, o feito mesmo de a lingua galega estar en proceso de normalización lingüística sería un feito vantaxoso. De haber vontade, este proceso que está en marcha facilitaría a adopción de estrategias alternativas aquelas sexistas que son as que están gramaticalizadas. E cumpriría, pois, abogar por un pacto de lingua ao que autoras como María Xosé Queizán teñen xa aludido desde hai décadas en numerosas ocasións. Eu coido que quen conscientemente falamos galego sabemos que queirámolo ou non, estamos necesariamente desempeñando un labor pedagóxico de recuperación de terminoloxía ou de dicir ese beirarrúa, ese orzamento que mencionaba Olalla ao comezo, en detrimento de terminoloxía foránea, pero tamén de fixación de neoloxismos que son necesarios para nomear novas realidades. Por exemplo, pensemos na tecnoloxía. Neoloxismos que non teñen por que seguir, copiar o que fai a lingua hexemónica no contexto no que vivimos. Temos moitos outros modelos aos que poder ir.
Isto é algo que non teñen as linguas hexemónicas, este potencial de estar en cambio. E por iso creo que quen recibe os resultados, digamos, deste noso labor pedagóxico, quen nos escoita, pois estará máis aberta a aceptar estas novas formas conducentes a unha representación cognitiva, que aí está a clave da cuestión, dun mundo máis inclusivo. Trataríase, pois, de que a planificación lingüística vaia acompañada dunha planificación de inclusividade de xénero. Ambos os dous tipos de planificación non son mutuamente excluíntes, senón complementarios. E eu considero que entre ambos modelos, nesta dobre planificación, pódese camiñar cara a unha lingua máis viva, máis moderna, unha lingua que avance con son dos tempos que corren e que se converta nun instrumento de comunicación de acordo coas necesidades actuais e que deixa atrás discriminacións androcéntricas, isto é, invisibilidade de mulleres, de persoas non binarias, de persoas transexuais, etc. Xa sabemos que o que non se nomea non existe. Daquela, para min non cabe dúbida de que si compre contribuir a normalizar o galego, do que si cabe dúbida é de que tipo de linguaxe é a que queremos normalizar e para quen. Mais, despois desta visión positiva, tamén compre preguntarnos, hai reticencias? E eu creo que sabemos que sí, que as hai. En España son abondo coñecidas as respostas negacionistas, ridiculizantes e mesmo insultantes da Real Academia Española ante calquera cuestión relacionada coa linguaxe inclusiva en castelán. Néganse a calquera cambio, dignos como excusa que a norma é así e que non se pode mudar. Mais iso é mentira. Xa sabemos que as normas as fan as persoas, que as linguas reflicten ou que son constructos sociais e que estas normas en concreto son obsoletas e, por tanto, compre cambialas. No caso do galego, é certo que temos presenciado reticencias específicas precisamente polo carácter minorizado da lingua por parte de algunhas axentes de planificación lingüística. No 2007, Neil Baxter, profesor da Universidade de Vigo, recopilou algunhas destas reticencias, que serían, pois, que estes cambios sexan unha ameaza á linguaxe verdadeira e original, tamén que sexa contraproducente este comportamento cara á inclusividade porque dividiría a causa común e prioritaria da defensa do idioma, no que realmente deberíamos concentrar os nosos esforzos. Tamén reticencias porque, hai que avanzar con moita cautela para garantir a máxima naturalidade na terminoloxía nova e evitar a inseguridade lingüística de falantes. Mesmo nalgúns casos, hai quen defende abertamente que as linguas subordinadas ou minorizadas deben ser estandartes da tradición e por iso deben manter unha forte resistencia ás imposicións foráneas. Obviamente eu non estou de acordo con estas reticencias, pero vou coñecelas para saber contraargumentar. Falei da Real Academia Española, pero que pasa coa Real Academia Galega? Que é o que di a Real Academia Galega? Ben, nun programa do Galicia por diante, este si recente, do ano pasado, no que nos entrevistaban a varias persoas, entre elas falaba Enrique Monteagudo, secretario da Real Academia Galega, e dicía, en contestación á pregunta de se a Real Academia Galega recomendaba usos inclusivos da linguaxe, dicía o seguinte: a Academia Galega, como tal, institucionalmente, non ten adoptada unha posición determinada, pero, na comunicación pública, procura utilizar unha linguaxe inclusiva como estrategia de comunicación, aínda que non como directriz propiamente académica. Ben, isto polo menos non é radicalmente negativo, mas si é certo que estamos aínda á espera dun posicionamento oficial, máis coido que imos no bo camiño. Como se materializa isto? Temos algún exemplo moi claro de onde o castelán amose máis reticencia do que o galego contra esta inclusividade lingüística? Ben, traemos un documento bastante antigo, mais o deste ano sempre me toca votar por correo ou facer cousas así, porque vivo fora. No deste ano das eleccións de agora repítese, vale? Se vades aos PDFs e vemos o castelán e o galego, repítese. Non sabemos exactamente por que mais si é que o castelán utiliza pois uns masculinos xenéricos constantemente ao longo do documento e o galego xa no 2011 e segue a facelo no 2019 utiliza diferentes fórmulas das varias que hai para facer un texto impecable desde o punto de vista da inclusividade lingüística.
vale? Con uso mesturado, interesante, correcto de estrategias. Tampouco quero xeralizar con isto, pero si darvos exemplos nos que clarísimamente, só con darlle a volta á folla, se pode ver como hai unha actitude moito máis aberta por parte da nosa lingua. Ben, pero falamos do masculino e do feminino exclusivamente. Existe unha tendencia da que eu mesma son partícipe, aínda que, por suposto, intento rectificar iso, de utilizar o masculino e o feminino cando me refiro a unha linguaxe inclusiva, neste caso nun idioma como o galego. Por que iso? Por que esa fixación no masculino e no feminino? Ben, porque como lingua románica que é, en galego temos un xénero gramatical que nos obriga a que todos os sustantivos, por exemplo, teñan que ter ese xénero. Dicimos o espello e dicimos a fiestra. Ora ben, cando estas palabras teñen como referente a persoas, aí é cando o xénero gramatical e sexo converxen. O masculino representa os homes, o feminino representa as mulleres, cunha única excepción, a dos epicenos. Os epicenos son un feixe de palabras, son moi contadiñas, esas palabras que cun único xénero gramatical representan tanto a mulleres e a homes. Palabras como a vítima, palabras como o ser humano, até hai pouco falamos do bebé, para incluir varios, o xenio, etc. Mais a lingua muda tamén. Mais ás portas do 2020, que pasa coas persoas que non se consideran nin homes nin mulleres, coas persoas non binarias, queer, transexuais? Teñen que sentirse incluídas neste masculino ou neste feminino, porque ser home ou ser muller tamén é unha construcción. Hai persoas que non se senten nin homes nin mulleres e cadra non están cómodas, véndose obrigadas a ter que escoller entre estes xéneros gramaticais nos que a lingua, neste caso o galego, decidiu separar a realidade. E por iso coido que desde a linguaxe inclusiva un dos retos que temos neste momento, se queremos que sexa verdadeiramente inclusiva, é discorrer fórmulas para representar esas realidades que non se corresponden só co home ou co ser muller. No 2012, cando elaboramos a lingua de linguaxe inclusiva que vos abosei ao comezo, adoecimos dunha falta de consideración do non-binarismo. Mais, por qué? Pois non había tampouco tanto debate social, nin tanto avance social aínda sobre este tema. Por iso vos dicía que necesítanse medidas sociais e que logo a lingua tamén sexa capaz de ofrecer solucións para eses avances sociais. E agora, grazas a eses avances sobre os debates, non sobre a relación sexo-xénero, a lingua necesita ferramentas para representar as persoas que non encaixen nin no masculino gramatical nin no feminino gramatical. E dese xeito, representando esas realidades, pois estaremos contribuindo a construir, e non só representar, un mundo máis inclusivo. Imos, por último, a 2 minutiños a última pregunta, o labor das técnicas e técnicos de normalización. Unha pregunta que vou responder con ideas xerais, porque sei que no público pois sodes as expertas e os expertos, expertes tamén se cadra neste caso, e que se cadra podedes levar as vosas prácticas profesionais algúns destes exemplos e tamén logo concretar máis e plantexar algúns dos retos e desafíos que tedes por diante. Ben, tradicionalmente, polo que eu coñezo, usouse moito a figura do técnica de normalización lingüística nos concellos como correctoras de textos. Isto é o que me comentaban tamén as organizadoras do evento. O labor hoxe en día espero que xa vai moito máis alá, pero tamén nese labor que aínda continúa de corrección textual temos un gran labor que desempeñar, asegurarse de que ese texto que se corrixe estea redactado dunha maneira inclusiva. E se non é así, corrixir ese texto en termos de xénero para actualizalo, para adaptalo ao 2019. E en realidade, isto sería unha obriga se consideramos que estades a traballar como persoal administrativo, en algúns casos funcionario, persoal laboral, etc. Porque é o que a legislación, tanto a autonómica como a estatal, di que temos que facer. E se cadra nos concellos tamén unas diputacións, tamén hai guías de linguaxe inclusiva que se supón que se redactan para que despois se apliquen, verdade? Na guía da Universidade de Vigo, final, hai unha recopilación de legislación útil, até o 2012, por suposto, pero útil, por qué? Pois porque nos permite xustificar o uso dunha linguaxe inclusiva sen presentalo como unha opción persoal.
que tamén o será, pero que nos permite facelo dun xeito máis obxectivo. Se cadran situacións nas que correríamos o risco de deslexitimación ou de ser máis vulnerables. Entón, sempre podemos dicir, estou me limitando a cumprir co que di a guía de normalización lingüística de xénero do Concello ou da Diputación. Como argumento é útil. Ben, pero hai outra cuestión, e eu creo que aquí está realmente o máis importante, con isto conclúo. Axudar a amosar, na práctica oral e escrita, a riqueza da linguaxe inclusiva e a inmensidade de estrategias e xeitos que existen para contribuir a este fin último da linguaxe inclusiva, que sería favorecer a nivel cognitivo esa evocación dun mundo desde o respeto á diversidade sexual e de xénero. Como técnicos de normalización lingüística, sodes modelos a seguir, sodes exemplos, sodes un rol. E aí, coa vosa utilización dunha linguaxe inclusiva, estaríades a poñer unha semente moi interesante e moi frutífera para poder seguir o voso exemplo. Hai moitas estrategias que teño categorizado noutras publicacións, pois nestes 5 grupos, e que tamén preparei unhas folliñas para darvos agora, vale, e non ter que dedicar tempo a velas, e logo no café pois podemos falar de algunhas delas se queredes. Na guía da Ubigo explícanse tamén, excepto as non binarias, porque como vos dicía, iso é algo do que adoecíamos nese momento. Ben, que é o importante a hora de escoller unha ou outra, ou unhas ou outras, porque por suposto que se poden combinar? Cal é a mellor? Pois non hai unha mellor para todos os casos. O importante a hora de escoller é que sexa unha escolla consciente, unha escolla meditada, na que prime sempre un interese. A hora de escoller unha outra estrategia, o fundamental é pensar no poder evocador que teña esa estrategia no plano cognitivo, nesa situación comunicativa concreta. Para quen falamos? Con quen falamos? Sobre quen falamos? Desde que punto de vista falamos? Ou se estamos a escribir? Cal é o xénero textual no que estou a escribir? E sobre todo, como dicía, a pregunta clave é: facilitará o uso desta estrategia unha representación cognitiva, unha visión do mundo máis igualitaria? E concluo xa. Como axentes e técnicas de normalización lingüística, tedes un papel clave non só na normalización, normativización tamén da lingua, senón tamén na de xénero dentro da lingua. E nesa medida que co voso labor, coa vosa linguaxe, coas vosas escollas sobre como falardes e escribirdes, sodes referentes e modelos para moitas outras persoas. Tedes un grandísimo potencial en contribuir a un mundo máis igualitario no que se celebra a diversidade e, ben, espero ter ofrecido argumentos convincentes neste sentido. Gracias. Moitas grazas, Olga. Xa non te avisei dos 5 minutos, aparte de que era difícil, sei que xeral fixestes un esforzo por cinquirvos a este tempo, entón imos ser generosas tamén con el, Pasei mentón, non? Un poquinho, pero non, super ben, grazas, porque sei que é un esforzo previo que quero recoñecer tamén, non? Pasamos entón a Noemí, si estades cómodas nos podemos manter así, se vedes na pantalla, senón... creo que vou poder. Para vos. Igual, xa que... Ves? A ver. Sí. Como prefirades, eh? No, está ben. Queres te mover? Eu logo. Bueno, creo que si non me arribo un pouco máis a Olga. E xa está. Boa tarde a todas e a... Boa tarde non, bo día a todos e a todas. É para min unha alegría e unha honra poder estar hoxe aquí, así que agradezo xa dende primeiras o convite.
A perspectiva que eu vos vou intentar achegar hoxe é un pouco diferente á de Olga, pero non oposta, senón complementaria. Seguramente non sexa moi ousado dicir hoxe en día que na nosa sociedade aínda perviven numerosas desigualdades que teñen fondas raíces no que eu creo que é unha concepción binaria da sociedade, non? A que Olga tamén incidía, e que opón os homes ás mulleres, ou mellor dito, un ideal de feminidade que se opón a outro ideal de masculinidade. Se ben é certo que o camiño esperable para tratar este tipo de cuestións históricamente trazouno a socioloxía, a antropoloxía, a lingüística tamén aportou significativos avances e moitos máis que aínda pode aportar. E isto fixo, tomando como punto de partida unha idea, e é que a través das linguas nos utilizámolas para finalidades absolutamente plurais, entre elas a construción identitaria. A construción identitaria ten esa perspectiva interseccional que se relaciona pois coa etapa vital, coa clase e, por suposto, tamén co xénero e a sexualidade. O estudo da relación entre xénero e lingua é unha liña de investigación que se iniciou nos Estados Unidos no ano 1973, cando Robin Lakoff publicou primeiro un artigo e máis tarde converteu nun libro titulado Language and Woman's Place. Ela o que fixo, en definitiva, foi iniciar as dúas grandes liñas polas que transcorreron os estudos de lingua e xénero e que chegan ata a actualidade, e son esas dúas. A primeira delas é o estudo da codificación lingüística para detectar se efectivamente as linguas son sexistas ou se na propia lingua, e non tanto nos usos lingüísticos, existe sexismo. Aglutínase nesa pregunta de se a gramática é sexista ou non. De aí é onde xorden todas as polémicas sobre o masculino xenérico, as diferentes solucións gráficas, como as que nos achegou Olga, ou tamén as discrepancias alrededor da legitimidade deses manuais de depuración lingüística como os que ela apuntaba. Esta liña de traballo foi tremendamente fructífera no Estado español, tamén en Galicia, pero se algo foi polémica. Foi polémica co informe de Ignacio Bosque para a Real Academia Galega e tamén o é coas declaracións moito máis recentes de Darío Villanueva sobre as posibilidades de modificar o texto constitucional, a Constitución española. Aí tendes un exemplo, un clásico que sempre se cita, sobre o masculino xenérico. Lemos ese texto e ninguén entende nada. No fondo, o que acontece é que o médico é, en realidade, unha médica, é unha muller. A segunda vía coa que a lingüística se achegou á variable de xénero ten que ver co estudo das maneiras de falar. Os homes e as mulleres falamos da mesma maneira, falamos de maneira diferente, e esa é a liña pola que a mí me gustaría levarvos hoxe, porque é aquela na que intentei especializarme con esa tese de doutoramento a que antes aludía. Polo tanto, a liña pola que quero levarvos non se interesa tanto pola codificación como pola maneira en que as persoas empregan a lingua ou as linguas. Pretende reflexionar, polo tanto, se efectivamente os homes e as mulleres falan de maneira diferente ou, en último caso, cal é o papel que xoga o xénero, os xéneros, cando falamos. Poñovos un exemplo. As portas destes baños que tendes aí veñen ilustrar unha idea, e é que as mulleres falan moito, e non só é que falen moito, sino que ademais falan demasiado. Reparade en que nas portas da dereita, que son as das mulleres, o bla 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 ultrapasa a porta, non sequera esa porta chega. Claro, o que temos que ter en conta é que o feito de que todas e todos os que estamos aquí saibamos en que porta debemos entrar pode entenderse de dúas maneiras diferentes. Pode entenderse como a constatación evidente de que os homes e as mulleres teñen maneiras de falar diferentes, e recoñecemos dentro desa diferenza que a cantidade de fala forma parte deses dous xenerolectos, é dicir, as mulleres falan máis. Iso é a constatación evidente. Todos e todas o sabemos e por iso sabemos en que porta entrar. A segunda opción é entendelo como a constatación dunha ideoloxía ou un preconceito social que recoñecemos, todos e todas o recoñecemos,
pero que non necesariamente ten que responderse coa realidade empírica, pode corresponderse ou non. Se algo caracteriza unha ideoloxía asentada na sociedade, como seguramente sexa esta, é as súas múltiples realizacións, o estar presente en contextos moi diferentes. Aí tendes algúns outros exemplos, non? Afirmacións cotiás ao servizo de intereses políticos ou non sei moi ben exactamente como describilos, que serían as declaracións de Trump. Temos o uso humorístico, neste caso na debuxante Agustina Guerrero, ou temos numerosos traballos académicos, e non só traballos académicos, algúns pseudoacadémicos que intentan facer cómputos exactos de número de palabras. E temos tamén, por exemplo, o noso cancioneiro, que a mí me interesa especialmente. Aí tendes un exemplo, a idea da muller caladiña, non? Hai unha copla que di: a moza que caladiña non di mal de ninguén, canto máis baixiño mira, tantos máis amores ten. Unha copla moi habitual nas nosas músicas, moito máis do que debería seguramente. Entón, nesta copla o que podedes ver é que o valor da muller se mide en base a quen non fala, a que é caladiña, e avalíase positivamente esa virtude, o ser calada, en base a un criterio, que é o criterio masculino, por tanto, dos homes. E, ademais, avalíano con unha repercusión, e é o estar ou non estar en condicións de pretendela, ou querer ou non querer ser pretendida. Máis amores ten, é o que di a copla. Por tanto, ten máis amores e máis ou menos pretendida en función da súa predisposición ao silencio, á modestia e á sumisión, canto máis baixiño mira. Iso é o que di a copla, non? En 4 versos podemos condensar moita ideoloxía. Decía Ramón Cabanillas que todo amor cabe folgadamente nunha copla, pois tamén toda a ideoloxía que non é amor tamén cabe folgadamente nunha copla, como acabades de ver. Como comentei no inicio, Robin Lakoff foi a pioneira en estudar a relación entre os usos lingüísticos e as identidades de xénero. No seu libro Language and Woman's Place, elaborou unha caracterización da fala das mulleres, establecendo un inventario completo de características que lle serviron fundamentalmente para 2 cuestións. En primeiro lugar, definir un hipotético xenerolecto feminino, é dicir, unha maneira de falar das mulleres, e de alguna maneira tamén mostrar a súa natureza deficitaria. As mulleres falaban dunha determinada maneira que se opoñía aos homes, e esa maneira de falar era deficitaria. Por que? Porque as mulleres estaban oprimidas, polo tanto, non só visibilizaba unha maneira de falar das mulleres, sino que ademais denunciaba a opresión histórica que tiñan sufrido por mor do patriarcado. Entre as peculiaridades lingüísticas que sinala para o xenerolecto feminino están todas esas que tendes aí, para as que ademais non só ofrece un inventario, sino tamén unha explicación, non? Que é a que se acompaña na columna do lado. Si facemos un breve barrido, porque quero ser sintética para non me pasar moito do tempo, podedes ver entre os fenómenos que destaca, por exemplo, a riqueza léxica en campos vinculados ao seu traballo, non? Fala de, por exemplo, das cores, non? Intensificadores e adxetivos en contido léxico, o acento enfático, non? As mulleres somos tremendamente enfáticas para todo, o uso de atenuantes, circunloquios, expresións indirectas, question tags, inicios discursivos mitigadores, por exemplo, I think, I guess, é como se constantemente tivésemos que explicar que é algo que pensamos e non algo que efectivamente é así. A preferencia pola intuación interrogativa, esa fala cortés, non? Coa que semella que sempre hai que pedir desculpas, os eufemismos, ou a maior receptividade ás formas de prestixio, e aí é onde se situaba, por exemplo, a maior receptividade tamén ás linguas de prestixio, como afirmaba Goretti San Martín no inicio destas xornadas. Claro, o interesante, insisto, non é tanto ou non só os fenómenos que describe, sino tamén a explicación que ofrece. Si vedes na columna da dereita, falase non só da distribución sexuada da realidade, facendo especial fincapé nos oficios, sino tamén nese carácter emocional e afectivo que as mulleres temos, e sobre todo na inseguridade e na falta de autoridade. Entón, se tivésemos que repensar esas portas dos baños que nos din que as mulleres falamos moito ou que falamos demasiado,
De acordo co criterio de Robin Lakoff, poderíamos dicir que isto acontece, que efectivamente é así, ou podería ser así, porque as mulleres teñen grandes inseguridades como consecuencia da súa opresión social e a súa falta de autoridade. Iso fai que sexan dubitativas e seguramente falen máis do que deberían. Durante décadas, boa parte da lingüística realizada na perspectiva feminista desenvolveu os seus estudos sen cuestionar a existencia deste xénero lecto e, polo tanto, sen cuestionar que, efectivamente, as mulleres falan diferente aos homes dunha maneira, as mulleres de outra. Pola contra, o que aconteceu durante moito tempo é que a lingüística o que fixo foi incorporar matices neses fenómenos, matizar uns, eliminar uns, colocar outros e tamén mudar, sobre todo mudar, as explicacións dos fenómenos. Así foi como xurdiron 4 grandes modelos: o modelo do déficit, o da dominación, o da diferenza e o modelo discursivo. O modelo do déficit, este ao que acabamos de aludir, e cuxa maior representante é Robin Lakoff, con ese Language and Woman's Place, que foi publicado como artigo no 73 e como libro no 75, de aí a data de 1975, non? Como vedes aí, o que, digamos, a explicación que ela ofrece para o xénero lecto feminino é que é unha lingua deficitaria porque as mulleres históricamente foron oprimidas e, polo tanto, a súa lingua non poido desenvolverse nas mesmas condicións que as dos homes. Claro, isto, visto dende a óptica de hoxe, é un pouco controvertido, non? Porque, claro, ao final, no fondo, ela o que está asumindo, dunha maneira claramente inconsciente, é a fala masculina como norma. É dicir, a feminina é deficitaria, pero en relación a algo, que é a masculina e, por tanto, a norma. Claro, a mí gustaríame ser xusta con Robin Lakoff. Vos pensade que ela foi iniciadora dunha corrente e, polo tanto, da mesma maneira que antes Olga falaba da necesidade de revisar aquilo que fomos facendo co paso do tempo, non podemos avaliar os traballos de Robin Lakoff coa ollada do ano 2019, obviamente. Non temos que valorala no seu contexto e, ademais, outorgarlle, digamos, a honra e o privilexio de iniciar unha liña de traballo que se estende até o día de hoxe, non? Con todas as eivas que chegaron e que fomos solucionando. O segundo modelo é o modelo da dominación. El asume que tamén existe unha maneira de falar propia das mulleres, que chamaremos, polo tanto, xénero lecto, e vivimos nun sistema patriarcal no que os homes ostentan o poder e iso fai que teñan legitimidade para exercer ese poder tamén a través dos seus usos lingüísticos. Quizá vez esta sexa a liña que gozou de maior desenvolvemento e focalizou fundamentalmente nos estudos da cantidade de fala, que era ese exemplo que vos colocaba antes coas portas dos baños, pero sobre todo no eido das interrupcións. O que, en xeral, os estudos apuntaron que nas conversas mixtas os homes interrompen máis as mulleres do que interrompen a outros homes, o cal viría a concluir que os homes nas interaccións mixtas falan máis que as mulleres, porque no fondo están exercendo o poder. Claro, iso iría en contra da percepción deses baños, nos que dicíamos que as mulleres falan máis que os homes. É certo que existen traballos que documentaron que as mulleres falaban máis que os homes. Entón, a explicación que deron eses traballos foi que neses casos nos que as mulleres falaban máis que os homes, o que acontecía era que os homes exercían poder non respondendo ás preguntas das mulleres e, polo tanto, silenciándoas co seu propio silencio. Entón, se tivésemos que falar do bla, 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 no caso dende a perspectiva da dominación, diríamos que os homes ostentan o poder e iso fai que silencien as mulleres ou que lles deixen falar e que lles deixen falar demasiado precisamente porque consideran que non teñen nada que dicir e, polo tanto, non hai nada que responder. O modelo da diferenza mantén a idea do xénero lecto, unha vez máis, e a distribución por sexos, argumentando que os homes e as mulleres falan de maneira diferente, non tanto porque os homes opriman as mulleres, senón porque forman parte de dúas subculturas nas que foron socializados e socializadas dende a infancia. Se no caso anterior Dale Spender era a máxima representante da dominación, agora será Deborah Tannen, digamos, a que lidera ou a que liderou históricamente esta corrente.
perfectamente. Unha das características fundamentais deste novo marco teórico é valorizar a fala feminina. Por que? No modelo do déficit considerábase deficitaria, no modelo da dominación considerábase dominada, e agora simplemente se considera diferente e en pé de igualdade coa dos homes, non? O que no final se intentaba facer era entender eses sinais de inseguridade dos que se falaba antes agora como estrategias de cortesía e de solidaridade, polo tanto darlle unha perspectiva máis agradable para eses usos lingüísticos das mulleres. Polo tanto, se pensamos nese bla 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 do que falábamos ao inicio, que estaban nas portas dos baños, dende esta perspectiva non se trataría de que as mulleres falen moito e os homes falen pouco. En realidad o que estamos a falar é de malentendidos, misunderstandings, que lle chamaba Deborah Tannen, non? O que acontecería é que os homes teñen un estilo de fala na que din exactamente só aquilo que queren dicir con claridade e concisión, mentres que as mulleres nos recreamos moito falando, entre outras cousas porque somos solidarias. Entón, cando homes e mulleres se interaccionan, prodúcense malentendidos. Por qué? Porque o que as mulleres entenden como apoios, ese sí, claro, é dicir, constantemente estamos apoiando, os homes percíbeno como unha intromisión, como ese falar demasiado e non me deixar falar a min. Por tanto, as mulleres non é que falen moito, é que falan demasiado para os homes sen que iso teña que ser necesariamente así. Son dúas maneiras diferentes de entender un mesmo feito lingüístico precisamente porque foron educados e educadas en dúas subculturas diferentes que lle dan prioridade a cuestións diferentes. O último modelo, que sería o modelo discursivo, emerxeu na década dos 90 coas teorías da construción e a performance. Claro, este feito supuxo unha mudanza absolutamente sustancial sobre todo o que levo dito até o momento e sobre a maneira en que definimos a masculinidade e a feminidade como dúas polaridades. Tivo un impacto fundamental no desenvolvemento desta liña unha filósofa que foi Judith Butler, e en concreto un libro que foi Gender Travel, The Subversion of Identity. Erixiuse como pilar fundamental da teorización do movimento feminista da terceira vaga, porque para ela o xénero é performativo, é unha performance, de maneira que as etiquetas de feminino e masculino non poden aplicarse en función do que somos, senón daquilo que facemos. Neste caso, polo tanto, os nosos usos lingüísticos. Esta argumentación segue a liña de pensamento que xa apuntara Simone de Beauvoir nos anos 40, cando afirmaba que o xénero non é biolóxico. Non obstante, a diferenza que introduce Butler é na énfase, é unha maior énfase no feito de que o xénero non é unha categoría inamovible a que nos ascribimos unha única vez na vida, non? Sino que constantemente estamos ascribíndonos ou non a ela. A énfase na reivindicación destas diferenzas levou a aceptar que non só existe variedade interxenérica, polo tanto, entre os xéneros, senón intraxenérica, e aí é onde comezamos a movernos na interseccionalidade da que se falaba no primeiro vídeo, na que falaba Patricia, non? Por lo tanto, a pluralidade identitaria pode darse dentro dun mesmo individuo e xestionarse en función do contexto. Desde esta perspectiva, non é posible delimitar categorías estancas de homes e mulleres, senón que o xénero pasa a ser definido en función daquilo que facemos e non do que somos, daquilo que facemos, entre outras cousas, a través das linguas e dos nosos usos lingüísticos. É unha perspectiva que se asenta sobre as teses de Goffman, sobre esta idea do teatro, esta maneira dramatúrxica de interaccionar, que mostra que as persoas presentamos diferentes caras nas interaccións dunha maneira máis ou menos consciente, dependendo do contexto, dependendo daquilo que queiramos ensinar a quen temos diante, non? Por lo tanto, a identidade dunha persoa, o ser muller, o ser home, ou ser calquera outra cousa que queiramos ser, é un proceso, non é unha esencia, é un proceso que ten lugar nun contexto interaccional concreto que se realiza a través de estrategias lingüísticas variadas que non responden a patróns determinados, tal como vedes aí, e que non se producen simplemente no individuo, sino que ten orixe nesa negociación, na negociación discursiva con quen temos diante. Todas estas redefinicións afectaron a maneira en que os estudos de xénero, polo tanto, formularon as identidades. Supuxo o paso de analizar eses trazos, esa cantidade de fala, por exemplo, a entender que o xénero é unha construción, é un set de marcas
que se negocian no contexto e que non teñen necesariamente un correlato cos sexos. Por lo tanto, deixamos de procurar trazos para definir homes e mulleres, é dicir, a maior cantidade de fala ou a menor cantidade de fala, e observamos como as persoas se construen a sí mesmas, como se presentan dentro e fora desas dúas polaridades, non? A masculinidade e a feminidade, tendo en conta, polo tanto, o mundo no que viven. Entenderemos que existen múltiples ideoloxías sociais por detrás das afirmacións dos individuos, daquilo que din, e que constitúen a base sobre a que nos construímos e ou nos presentamos nas conversas cotiás. A lingüística, polo tanto, podería analizar esas ideoloxías, que aquilo que hai por debaixo, esas ideoloxías subxacentes, e describir a maneira en que nos apropiamos delas ou non, ou as refutamos, nun determinado contexto e para responder a finalidades identitarias diferentes ou diversas. Este é o punto de partida dunha tese de doutoramento da miña autoría, que se aludía ao inicio, en a que analizo un sustrato ideolóxico moi específico, que son as ideoloxías sobre o ligue, sobre como ligamos, non? Como ligar, como non ligar, etc. No corpus de conversas que eu estudei, o ligue enténdese, en xeral, como unha actividade que se divide en 3 fases, que son a provocación, o flirteo e a resolución dese ligue. E que esas 3 fases sucédense cronolóxicamente e existen 2 tipos de roles que poden adoptar os individuos, un rol axente ou un rol paciente. En termos normativos, por tanto, hexemónicos, os homes asignaselles exclusivamente o papel activo durante o flirteo, é dicir, cando teñen que ir falar con unha muller, mentres que as mulleres son responsables da provocación, é dicir, de requerir que alguén veña, e tamén da resolución, de aceptar ou non aceptar esa proposición masculina. Este esquema de relacionamento pode atoparse tanto naquelas persoas que se alinean con ele, por lo tanto que aceptan, mas tamén se pode atopar naquelas outras que o rebaten. Cando rebatimos algo, no fondo é que detectamos esa ideoloxía, non? E como o rebaten? Pois defendendo un ideal de cambio social que o que fai é imprimir modernidade á maneira que se presentan. Eu rebato ese esquema precisamente porque son moderno ou porque son moderna. Entón, neste contexto é como observamos, por exemplo, como homes construen masculinidade queixándose ante o problema que supón ter que ser axentes durante o flirteo porque teñen medo a ser rexeitados por rapazas e ao mesmo tempo vemos rapazas que crean feminidade cuestionando o feito de ter que estar obligadas a ser axentes durante o flirteo cando históricamente non o foron e elas non queren ser axentes, mas se non o son etiquetadas, por exemplo, como conservadoras cando non queren ser. En última instancia, o que mostraría o meu traballo é que a análise empírica feita sobre corpus orais permítenos acceder a esa hexemonía social da que tamén falaba Olalla na inauguración destas xornadas. Isto é, permítenos acceder a patróns que condicionan a vida das persoas e do que ás veces non somos conscientes. Todos estes patróns, os ser axentes, non ser axentes, non son realidades obxectivas, son realidades construídas que todos e todas aceptamos ou non, mas que convivimos con elas. O que acontece é que, tal e como di aí Bourdieu, unha vez que estas ideoloxías existen, unha vez que estas ideoloxías son recoñecibles e as utilizamos, existen como representacións mentais que, no fondo, as tornan reais. As tornan reais en tanto que efectivas, non? Se pensamos, por exemplo, nesa cantidade de fala, no bla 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 do que falaba ao principio, o modelo discursivo, este terceiro modelo, non analizaría en termos de verdade ou mentira, non discutiría se as mulleres falan máis ou falan menos, e moito menos discutiría o porqué, porque falan máis ou porque falan menos, sino que entendería ese bla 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 como unha ideoloxía social, que pode materializarse ou non, mas que é unha ideoloxía e non tanto unha verdade constatable. Compre ainda destacar que os discursos moitas veces son invisíveis, son hexemónicos, porque se perciben en base ao suposto sentido común, non? Do que falaba Fairclough. Imos ver uns exemplos. Se olhamos para esas imaxes, e estou xa a rematar, vemos outras portas de baños, non? De baños públicos, e vemos como aínda hai máis ideoloxías que van aló da cantidade de fala que aparecen no primeiro.
Vemos ideoloxías sobre o ligue, vemos ideoloxías sobre a voracidade sexual masculina, ese ser axentes dos homes, que se pode ver na última imaxe da dereita. Vemos tamén ideoloxías de resistencia, vemos unha imaxe das mulleres como heroínas en contraposición a esa visión tradicional que exemplifica o vestido que se opón á capa e que aparece na terceira imaxe. Vemos tamén ideoloxías sobre a complementariedade que oponen de acordo a criterios de sexualidade estándar os homes e as mulleres heterosexuais. Podemos velo nos anacos de pizza, ou non sei exactamente o que é iso, e ainda podemos velo con moita máis nitidez nas dúas centrais, na de arriba de todo, onde vemos unha figura masculina, onde hai unha peza que encaixa con diversos lugares da anatomía feminina. Se vos fixades, os homes non teñen boca, as mulleres teñen 3 buratos, non? E podemos velo tamén no bico de abaixo, non? Son 2 homes, un rapaz e unha rapaza. Gustaríame apelar aquí un rapaz e unha rapaza dunha mediana idade, non? Ainda están dentro dese rango no que podemos aceptar como ligue normativo, non? Gustaríame apelar aquí a interseccionalidade. Seguramente 2 persoas de 80 anos non aparecerían na porta deste baño para bicarse como están facendo eses 2. Claro, cales son as ideoloxías hexemónicas? As ideoloxías hexemónicas son todas, pero seguramente a mí me gustaría apelar a unha máis, e é a que hai 2 portas. Porque hai 2 portas, non? Podemos debatir sobre o machistas que poden ser todas, pero moitas veces esquecémonos de que seguen habendo 2, non? Por que é pertinente esta distinción? Por que é pertinente unha distinción sexuada cando poderíamos aplicar outras para ir ao baño? Por exemplo, a cor de ollos, en vez de ter 2 portas, poderíamos ter, non sei, 5, en función das cores de ollos máis habituais. É dicir, cando entramos aí, non entramos en función daquilo que temos entre as pernas, sino para facer algo que poderíamos facer nun mesmo espazo todos e todas, sen ter que aplicar este tipo de criterios, non? Entón, xa para concluir, gustaríame dicir que o que tentei facer foi realizar un breve percorrido pola evolución que experimentaron os estudos de lingua e xénero dende os anos 70, dende Sir Robin Daycoff até a actualidade, e iso fixo que fixese algúns apuntamentos a respecto dos 4 grandes modelos que se foron sucedendo e que explicaron estas diferenzas entre homes e mulleres, ou supostas diferenzas, de maneira moi diferente. Os 3 primeiros asumen a existencia dunha maneira de falar propia das mulleres e como consecuencia elaboran listados, mentres que o último deles, o modelo discursivo, desbota a posibilidade de que poidamos delimitar trazos cos que definir a feminidade e que poidamos establecer categorías, digamos, claramente delimitadas e sen ningún tipo de dúbidas, non? Claro, como entraría o galego aquí? Neste panorama de constructivista, non, que eu estou intentando mostrarvos, este panorama non é incompatible con moitos estudos que din que efectivamente as mulleres falan, por exemplo, menos galego que os homes, non? Mais seguramente poidamos analizar isto atendendo ás ideoloxías, como ese bla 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 que tamén pode entenderse como unha ideoloxía. O que acontecería, o meu criterio, é que temos ideoloxías que subordinan as mulleres da mesma maneira que temos ideoloxías que subordinan a lingua galega. E iso fai que intentar invertir estes prexuízos, acompañar a inversión de prexuízos cara a lingua galega, da inversión de prexuízos cara ás mulleres, na liña na que antes apuntaba Olga Castro, tamén é unha maneira de acompañar 2 desigualdades que seguramente vayan da man nas nosas conversas cotiás e das que moitas veces non somos conscientes. E por iso vos coloco esas conclusións que tendes aí. Creo que é importante revisar a codificación lingüística porque é un compromiso coa igualdade. E da mesma maneira que revisamos a codificación lingüística, tamén é importante estarmos atentos e atentas ás ideoloxías subxacentes que están nas nosas prácticas lingüísticas e tamén nas nosas prácticas sociais, porque as portas deses baños non son prácticas lingüísticas, pero son prácticas sociais. Entender as ideoloxías é unha maneira de entender, polo tanto, os nosos usos lingüísticos, a maneira en que falamos. Creo que os individuos somos tan reais como mediados e construídos pola lingua que utilizamos,
E ademais creo que as linguas, que as ideoloxías existen só porque as persoas pensan que existen. Cuestionalas é necesario para podermos repensar a maneira en que queremos ser e, polo tanto, a maneira na que queremos ver o mundo e vivir nel. Moitas grazas. Grazas, Noemí. Penso que Iria sí que prefire estar contra la lanza. Nos podemos mover simplemente para aquí un poquinho. Cámbiame. Cambiamos. Sí, no, non hai problema. Levado o copo. Ai, Levo un pouco. Cantamín. Bueno, a verdade é que ir de última, falar de última, ten algunha desvantaxe, que estamos pensando no café, pero ten algunha vantaxe que xa moitas antes falaron de temas que eu vou falar, entón estou agradecida, porque, bueno, xa medio traballo xa o teño feito. Entón, eu vou a falar da miña participación nun proxecto sobre mulleres inmigrantes, que xa rematou o proxecto, foi un proxecto que se realizou na Universidade de Vigo, co título Mulleres inmigrantes, lingua e sociedade. Bueno, eu son socióloga, entón a outra compañeira, a outra investigadora, Laura Rodríguez Salgado, é filóloga, entón xa se partía no propio proxecto dunha visión pois que quería ser interdisciplinar para analizar as prácticas lingüísticas das mulleres, pero sobre todo analizar tamén como as vivían dentro da sociedade galega, como o obxectivo un pouco do proxecto era analizar o mantemento lingüístico das súas linguas de orixe, máis alá de analizar, que sobre todo cando se analiza a poboación migrante e a lingua, se analiza como aprenden as linguas de destino. Pero este proxecto que quixo facer foi analizar tamén se era posible ou non, que barreiras e que fortalezas había para poder manter as súas linguas de orixe. Sobre todo nos baseamos nas mulleres inmigrantes, aínda que tamén entrevistamos a asociacións, a ONGs, a informantes chave, pero bueno, sobre todo analizamos a través de entrevistas, non, con moitas mulleres inmigrantes. Entón, como vamos un pouco xustas de tempo, eu vou a ir facendo unha síntesis, eu vou a tocar un pouco unha diversidade de temáticas para deixalas así un pouco como señuelos, e se queredes igual nas preguntas ou no café, retomamos, porque vai a ser un pouco diferente, non, a miña charla, porque vai a ser máis enfocada ao ámbito sociolóxico, entón vou a tratar diferentes temáticas, sobre todo vou a falar das discriminacións que as mulleres inmigrantes se ven abocadas na nosa sociedade, e despois vou a falar un pouco tamén de que tipo de intervencións se poden facer para traballar coa poboación inmigrante no ámbito lingüístico e cultural, porque tamén hai aquí se falou non da identidade, que ao final a lingua tamén ten moito que ver coa identidade cultural. Entón, como vamos a facer tamén un análisis desde esa perspectiva. Entón, xa vos comentei que este era un pouquiño o noso obxectivo no proxecto, da metodoloxía, se queredes logo tamén me podes preguntar como a levamos a cabo. E dixen que, claro, teño unha ventaxa, porque xa aquí falaron moi ben, pois tanto Olga como Noemí, do enfoque interseccional. Entón, tamén Patricia falou do enfoque interseccional. Entón, eu parto con esta ventaxa. É certo que sí que me gustaría tamén agradecer a terceira ola, o movimento feminista, porque ao final chegan as perspectivas, non? Que logo se analizan as perspectivas académicas, pero todo isto é grazas ao movimento de mulleres que desde os anos 60, 70, incluso antes, comezaron a poñer sobre a mesa que dentro do feminismo había un certo sesgo de blancura e que realmente grazas a mulleres negras, árabes, latinoamericanas estamos con este enfoque interseccional. Isto acontece tamén con outras, pues, cando se visibiliza unha lei de violencia de xénero, porque 70 anos antes comezou a visibilizarse a violencia dentro das familias. Entón, eu creo que é importante saber que todos estes enfoques veñen dun movimento social. E por iso, non, pois, desde Audre Lorde, Angela Davis, non, nomes que eu penso que está ben, que logo podamos facer estas análisis que cruzan, non, sistemas de opresión. Entón, no Estado español hai un libro de Sonia Parella que ten este título, La triple discriminación, como muller, como inmigrante, como traballadora. É un libro xa do ano 2004. E xustamente fai esta análisis
como as mulleres inmigrantes, por unha banda, son discriminadas pola súa condición de xénero, tamén pola súa condición de clase social, e tamén pola súa procedencia ou racialización. Entón, é un enfoque que é especialmente interesante tamén cruzalo coas prácticas lingüísticas, que é un pouco que pretendía este proxecto. Bueno, en realidade, isto é unha foto familiar, porque a mí me gusta moito rastrear os árboles familiares, eso para dicir que os enfoques teóricos van moi por detrás da realidade. O sea, realmente, calquera persoa que ten aquí ou tivera unha familiar emigrante sabe que o seu traballo moitas veces foi vinculado a, por exemplo, no caso da miña avoa, a limpar hospitais en Alemania. O sea, esta triple discriminación como muller inmigrante nunha sociedade de destino é bastante... O temos na nosa historia, aínda que a análisis teórica sexa posterior. Bueno, que nos saían os resultados do proxecto? Bueno, a ampla maioría das mulleres entrevistadas nos dicían que para elas era fundamental poder preservar a súa lingua como unha bagaxe cultural, a súa lingua de orixe, e que isto non era contraposto, en absoluto, a aprender as linguas de destino, senón máis ben o contrario. Entón, isto é moi interesante porque moitas veces as sociedades de destino, non? No noso caso a sociedade galega, parte dun enfoque que chamamos asimilacionista, polo cual as persoas migrantes teñen que adaptarse a todo o que se fai aquí do xeito que se fai aquí hexemónico, pero hai moi pouca atención a esa diversidade lingüística e cultural de outras linguas que tamén son minorizadas, non? No noso contexto. Entón, un pouco, o enfoque que queríamos facer era analizar como mantiñan as súas linguas de orixe, pero tamén analizar que isto era positivo para a súa aprendizaxe tamén das linguas de destino, porque realmente elas concebían como un aspecto fundamental poder transmitir a súa lingua, que a súa lingua, as súas crianzas, no caso de ter crianzas, o aprenderan para poder tamén comunicarse con familiares, para poder facer uso desas linguas, e que iso non era un impedimento para aprender as linguas que se falan en Galicia. Vale. Que discriminacións habitualmente foron as máis comentadas polas mulleres que entrevistamos? Bueno, pois as máis comentadas teñen relación tamén, como na presentación Olalla comentaba, como a partir de algunhas prácticas lingüísticas, non? De acentos, de xiros, como de repente iso se convirte nunha marca para discriminarte. Isto tamén lle pasa ás persoas inmigrantes. Entón, como moitas veces a utilización de determinados xiros, por exemplo, pensemos nas mulleres latinoamericanas, sirven para marcalas e estigmatizalas e por iso discriminalas. En que contextos? Múltiples contextos. Por exemplo, cando se aluga un piso, por exemplo, cando se traballa na hostelería, por exemplo, na rúa, por exemplo, cando se colle un taxi. Son moitísimas situacións nas que no caso, ademais, das mulleres latinoamericanas, elas falan castelán, pero hai un concepto que é o españolismo lingüístico, non? Polo cal resulta que só unha variante do castelán é en España valorizada. Se ti tes outra variante que é totalmente correcta, vas a ser discriminada, non? Entón, isto enlaza tamén co que decía Noemí, que ten que ver con como a partir de usar unha determinada práctica lingüística sirve para discriminarte. Non é que ti esteas falando mal, non é que as mulleres falamos mal. En realidade, eu aí sí que opino, non? Un pouco retomando a Simone de Beauvoir, os homes se dan a si mesmos, non, a situación de facer todo ben. Claro, un sistema patriarcal polo cal, como eles falan, é o correcto. Pois isto acontece tamén, non, nunha situación, por exemplo, de opresión con outras características, non? E, por exemplo, o castelán, temos este problema, moitas mulleres latinoamericanas o comentaban, como os seus modismos eran totalmente usados como unha marca de discriminación. E, bueno, xa no caso das mulleres, unha porta para a violencia de xénero. Isto é especialmente comentado polas brasileiras, especialmente estigmatizadas na nosa sociedade. Ben, hai factores sociais e como sociedade tamén temos que pensar que actitudes a través das políticas, porque ao final tamén hai políticas, non? Tamén hai orzamentos que favorecen ou dificultan máis esta diversidade. Por exemplo,
a partir do ano 2009 houve un recorte moi forte nos orzamentos para asociacións de inmigrantes, é moi complicado agora facer actividades, é moi complicado manter un local, e todo isto que significa? Que é moi complicado facer determinadas xornadas, determinadas intervencións interculturais, que eu logo vos vou poñer algúns exemplos que creo que poden ser interesantes tamén para levar a concellos que fan as propias asociacións, que elas son axentes para poder facelo. E claro, moitas veces o que pasou durante estes últimos anos foron que estes recortes que supuxeron. Por unha banda supuxeron que se negou determinados espazos á comunidade migrante para poder facer actividades. Espazo público, pero espazo tamén de interlocución. Por exemplo, no caso de Vigo, había un Consello das Migracións no Concello e eso en 2009 se suspendeu. E desde aí xa non lles invitan a falar nese espazo que había, non? Para as propias asociacións, que se está facendo quitarlles a interlocución, non darlles a oportunidade de falar por sí mesmas. Por outra parte, ás veces non víamos, e as asociacións que entrevistamos son especialmente críticas, con determinados días, como o día do inmigrante, en realidade puxen a aí, pero habitualmente se publicitan como día do inmigrante, o Cociña dos Mundos, que moitas veces hai moitas asociacións, hai moitas mulleres que o que creen é que este tipo de xornadas hai que repensalas desde a verdadeira diversidade e interculturalidade, porque senón caemos en cousas folclorizantes e resulta que Brasil é carnaval e caipiriña. Entón, están bastante fartas de que se estigmatice e se estereotipe tanto a culturas que son moi diversas, moi amplas, incluso lingüísticamente. Non? Porque a idea que temos, por exemplo, que en Latinoamérica se fala castelán e portugués é moi errada. Entón, moitas veces temos que facer tamén un traballo, e vos vou a falar, e aproveito aquí para falar de dous proxectos que un deles desapareceu, que se fixo en Vigo, un deles desapareceu por este recorte, tamén por cuestións políticas, porque mudou a persoa, non? Que o levaba en Vigo, que era en galego noutros mundos, chamábase o proxecto. O proxecto consistía en traducir libros de literatura de diferentes partes do mundo, ademais en contacto con asociacións de inmigrantes que propuñan libros interesantes, por exemplo, pois de Senegal, propuñan, imagínate, A carta máis longa de Mariam Abba, que é un libro pois breve, superinteresante. Entón, as propias asociacións propuñan libros a traducir ao galego. Ese, por exemplo, sería un enfoque intercultural no sentido de que, por unha parte, participan as asociacións e, por outra parte, estás mostrando partes das culturas que non son o típico caipiriña ou arroz senegalés, non? Que moitas veces é super estigmatizador, e que realmente este proxecto, o malo que se parou por cuestións, crisis, e ao final na crisis sempre o primeiro que se bota para baixo, non? Son este tipo de proxectos. Este, por exemplo, é especialmente interesante, só se publicaron un par de libros e se cortou, se parou ese proxecto. Logo, outro proxecto, neste caso dunha asociación de madres latinas, tamén en Vigo, que o que facían eran ciclos de cinema en versión orixinal. Entón, o que facían era ciclos de cinema en versión orixinal con cinema en galego, pero tamén con cinema latinoamericano, no que había guaraní, no que escoitabas outras linguas, no que había cine senegalés, no que se fala en Wolof, no que realmente, a través do cine, estabas facendo tamén un achegamento lingüístico e cultural moi interesante. Entón, isto era por non quedarnos só co negativo, senón que hai proxectos tamén moi interesantes que traballan a diversidade lingüística e cultural, pero que moitos deles, pois, non se pararon, por dicirlo de alguma maneira. Bueno, isto é tomado dunha compañera, que tamén Belén Fernández, que é profesora aquí na Facultade de Socioloxía, que mostra un pouco, para velo gráficamente, o recorte en subvencións a corporacións locais en temas de inmigración. Penso que, cando dixen 2009, pois con este gráfico é bastante visual, non? Bueno, xa comentei a importancia do asociacionismo migrante, dun asociacionismo que era reivindicativo e que, claro, cando se van recortando axudas, o que acontece ás veces é que moitas asociacións teñen moitos problemas para continuar. No caso de mulleres inmigrantes, especialmente interesante, hai asociacionismo, por exemplo, de mulleres marroquinas que están facendo tamén un traballo de
transmisión do árabe aos seus fillos e fillas. É un traballo moi interesante, por exemplo, que realizan en Marín, a Asociación Alamal. Tamén aquí en Coruña entrevistamos nunha asociación de poboación romanesa como utilizan, non? A veces, claro, pues, cando fan o ritual, neste caso ortodoxo, pois como mulleres, outra vez, fan charlas sobre lingua e cultura de Rumanía para, efectivamente, poder transmitir aos seus fillos e ás súas fillas da comunidade certas cuestións, claves culturais e lingüísticas que, senón, irían perdendo. É unha perda tamén identitaria. Bueno, tamén hai unha parte que ten que ver tamén con factores individuais e que ao mesmo tempo os factores individuais están cruzados co patriarcado, claramente, porque aí poño, non, a importancia tamén da procedencia da parella e da presencia ou non de crianzas. Xa falei das crianzas, pero o que nos atopamos no traballo de campo é que moitas mulleres, sobre todo brasileiras, outra vez, nos saía, que en función da orixe da súa parella, moitas veces se vían con moitas dificultades para manter a súa lingua de orixe. Vou a poñer varios exemplos. As persoas brasileiras e portuguesas en Galicia, polo menos o que nos atopamos nas entrevistas, é que non mudan, o sea, non aprenden ou non adoitan falar galego ou castelán, porque xa detectan que co portugués se comunican perfectamente. Ben, isto de repente cambiaba cando se emparellaban cun home galego. Aí, de repente, había moita presión para que elas aprenderan castelán. Vale, sobre todo en contextos urbanos. Por qué? Porque de repente esa marca de falar portugués, falar brasileiro, era visto como un estereotipo, un estigma, e entón as forzaban a aprender o castelán. Entón, de novo, temos aquí este cruce, non, entre prácticas lingüísticas e patriarcado. Por outra parte, quizáis unha das cuestións que ás veces nas charlas chama atención, sí que detectamos no proxecto que as mulleres con maior formación universitaria eran as que maior valoración facían das súas linguas de orixe e as que maior esforzo facían por manter as súas linguas de orixe. Isto, bueno, nas entrevistas o que mostraban era que a desvalorización tan forte que moitas mulleres se lles fai das súas propias linguas de orixe fai que moitas delas desvaloricen a súa propia lingua e o vexan como algo negativo para a súa integración á sociedade galega. E, en cambio, as mulleres con maior formación sí que non o vían como algo contraposto, que era a nosa hipótesis de partida, que ti podes manter perfectamente o wolof, o francés e o serer, as linguas que fales en Senegal, e aprender perfectamente castelán e galego. Bueno, no caso da poboación africana parten de 3 ou 4 linguas como mínimo, non? Entón, moitas veces en moitas, polo menos en moitos países. Entón, bueno, realmente isto foi interesante, non? Ver como, efectivamente, a maior formación había un traballo polo mantemento lingüístico e unha valorización, vale, da propia lingua de orixe máis, bueno, de enfrontar ese discurso hexemónico, non? Antes de pasar, me quedan só 5 minutos, pero en realidade xa, porque toquei así como diferentes temas, pero sí que quería, non o traio na diapositiva, pero mentras falaban elas, eu pensaba que non o reflexei aquí porque non pensei en traelo, pero quizáis para o debate pode ser interesante, o que chamamos nos as, bueno, falsas retornadas, é dicir, as persoas que naceron, por exemplo, en México, vamos a poñer por caso, de pai ou nai galega, e que logo, con 18 ou 20 anos, ou a idade que sexa, veñen a Galicia. Por que se lle puxo este nome de falsas retornadas? Bueno, esas persoas realmente naceron en México, son migrantes, non naceron en Ourense, migraron a México e logo voltaron, sino que naceron en México. Entón, estas mulleres que entrevistamos, é especialmente interesante o debate que elas poñen sobre a mesa entre as súas identidades lingüísticas e culturais, non só cando chegan a Galicia, sino cando nacen en México. Aí xa hai un debate lingüístico e cultural moi forte, porque por unha banda se lles sanciona por falar o castelán mexicano,
aí non se lles di, non se di zapato, que se di zapato, entón, claro, nas súas propias familias, nos propios ámbitos, non, da migración galega e española nos países latinoamericanos, se lles ensina un castelán diferente ao país no que elas naceron. E elas teñen ese debate. E entón, cando elas logo emigran e chegan a Galicia, evidentemente son mulleres que falan galego e castelán perfectamente, o galego moitas veces o aprenderon tamén na familia en México, na emigración, que ven máis luar, non? Que vían máis luar que aquí, non? Moitas veces. Entón, claro, o que van a dicir é que elas aquí queren recuperar ese acento mexicano. Entón, como moitas veces tamén queremos a identidade tamén significa a identidade de algo construído e os xiros lingüísticos teñen moito que ver tamén coa nosa identidade e con moitas mulleres queren recuperar e non queren perder eses xiros porque tamén forman parte da súa historia vital e dun debate identitario que elas viviron desde que naceron, vamos, non desde que chegaron aquí, sino que en realidade non na emigración galega temos un debate lingüístico e identitario pois realmente moi longo. Entón, por rematar xa, sí que co tema do galego houve varias cousas interesantes que nos saían no proxecto e unha delas tiña que ver coa queixa que nos fixeron bastantes entrevistadas que en moitos contextos só atopaban cursos de galego para o celga e moitas delas non estaban interesadas no celga sino en aprender galego e cultura galega. Uns cursos que ao mellor nos anos 90 algunha delas nos dicía que sí que tivera acceso, o sea, pero que agora non atopaban ese tipo de cursos e que é unha cuestión tamén interesante repensar o xeito e que tipo de aprendizaxe do galego pode interesar a estas mulleres migrantes. Por outra banda, sí que é verdade que hai mulleres en contextos rurais, en Ourense entrevistamos a moitas, que claro que querían aprender galego tamén, efectivamente, cruzado co tema laboral de coidados, de traballo doméstico que van a realizar. Entón, pero que tipo de galego queren aprender, necesitan, non? O mellor non é exactamente sacarse o nivel 4 de celga, non? Senón unha formación, bueno, elas o que un pouco eu mostro o que elas comentaban nas entrevistas, non? O seu interese tiña máis esta idea. Bueno, se queredes pola miña banda o deixo aquí e así retomamos no debate os temas que fomos abrindo. Moitas grazas, Iria. Moitas grazas ás tres, eu seguro que comparto con moitas de vos a emoción de escutarvos, foi un placer. Grazas de novo por traer tantos contidos tan interesantes e precisos e con tanta concreción. Entón, se vos parece, para aproveitar tamén a oportunidade, dámonos un momentiño para compartir algunha reflexión, algunha pregunta durante 10-15 minutiños. E despois comprimimos o café, bueno, imos vendo, non? Restarlle tempo ao café, facelo dunha maneira máis informal para que nos dea tempo de compartir un pouquiño aquí. E se vos parece tamén, xo adianto, estender un pouquiño a hora de remate, se non hai inconvite. Ben, entón, convídovos un pouco a pensar nesas preguntas, nesas reflexións, no que se moveu un pouco en vos escoitando as nosas relatoras, e se hai algunha pregunta, pois tamén levantar a man e collemos tres, facemos así unha primeira rolda de 3 intervencións e contestamos tamén desde a mesa en bloque. Isto ás veces facilita e lixeira e axiliza. Nos podemos tomar este momento, non? Para así ver un pouco. Animados. Yo tengo varias preguntas. Vai. Sí, unha por aquí. Habería máis persoas que queren intervir? Por aí habería outra intervención. Podemos comezar entón coas así máis... Eu teño unha, pero se cadra é abusar, verdade? Bueno, imos vendo, non? Como así as primeiras... Comezamos por aquí e logo... Chévere. Bueno, gracias por todo. Mi pregunta va para Olga Castro. Ella habla de lenguaje inclusivo y quería saber qué estrategias tienen propuestas para la sociedad o si la han llevado a la RAE, bueno, la RAE no, a la Academia Galega. A la Academia Galega, exacto. Si esas quejas han llegado y
si esta inclusión del gallego lo han propuesto también al Ministerio de Educación. Muy bien. Grazas, Mar. Non sei se podemos achegarlle... aquí a Xian tamén... Grazas tamén pola concreción. Eu, para Olga tamén. Olga, Iria. Perdón, é que me acabo de... Ah, es que está mal esto, vale. Sí, Perdón. me estaba confundindo ahora, pero non. No pasa nada. Foi para Iria. Non sei se... Claro, que é un traballo como... Penso, non? Super amplo. E a lingua, ainda que sexa unha das marcas, pois é unha, non é o centro. Entón, non sei se ti, ademais como é socióloga, non sei se utilizaste ou pensaste no concepto de Bourdieu de lingua lexítima para este caso. E porque penso que explica bastante, quer decir, a mí o que me costa máis, o que vexo máis difuso é cal é o interese, digamos, a eficacia de aprenderen as migrantes galego en Galiza. Que creo, intuo que poucos. Máis alá das vontades persoais, non? Porque non dá, en principio, ou lucros económicos ou prestixio social, porque falase moito de estigma, mas non se fala de prestixio. E isto é outro punto fundamental. Entón, como se podería prestixiar? Creo que aí estarían as chaves. Tamén intuo poucas, mas hainas, supoño. Entón, porque fala de lingua lexítima, mas cando fala de lingua non está querendo decir lingua, penso, está querendo decir variedades. E aquí a normalización lingüística tamén peca de clasismo, porque a normalización lingüística o que se consegue algo, o sea, se conseguimos algo, penso tamén que é normalizar as clases. Os planos de normalización lingüística non nos fixemos nós, fixos o... non sei como chamarlle, si fascismo, españolismo galego, o reformismo españolista, ou así. Entón, isto de represar a normalización lingüística como normalización de clases e a cuestión da lingua lexítima de prestixiar o galego para fomentar o uso e o cambio lingüístico que está a haber, mas en contra. Grazas. Sí. Sí, penso que non había... Non sei se queres incorporar ti, Olga, a túa. Está moi relacionada ¿Sí? co que acaban de... vale. Perdón, sí. No, nada. Co que acaba de comentar o compañeiro e eu tiña unha pregunta moi concreta tamén como migrante que son migrante pois privilexiada pero migrante que son e que fun en varios contextos e ti comentabas que o que vos dicían nas entrevistas que a lingua propia non estaba rifada con aprender as linguas que había aquí, pero cal delas? Ou cales delas, porque é unha cuestión ás veces de tempo, non teñen, son traballadoras tamén, traballan moito, non teñen tempo, porque unha non a outra, e a cuestión do uso, da utilidade, que xa sabemos que non é un argumento válido, pero é o que aínda pervive moito. A min pasoume co caso do galés, por exemplo, pero para que vas a aprender galés se vives en Inglaterra, se non che vai servir para nada. E isto tamén relacionado coa cuestión de codificación, de como ás veces as estranxeiras nun sitio se nos deslexitima o sabermos fórmulas inclusivas dese idioma. Entón, para unha muller migrante utilizar algunhas das fórmulas das que eu falei, vanlle dicir que ti non sabes, ti és de fora. En galego non se fai así. Non, a min pasoume moito pois co inglés, con negarme a utilizar o miss de señorita, dicir, eu nacín señora. É que ti non sabes que non eres daqui. Entón, como todo se xunta, non? E xa, acabo. Se queres, comeza ti a contestar e xa, para non falar eu tanto, e acabo eu. Vale. Bueno, eu a verdade é que no caso vou a comezar primeiro coa pregunta del que non deixan. O contexto, é verdade que tiña as gráficas, vale, que son do 2013 de as persoas que nacen noutro país, cal é a súa comprensión do galego e se falan, de que nivel falan ben, mal, regular, que respostan, non? As mesmas persoas que nacen noutro país, e que resulta que os datos son bastante similares ás persoas que nacen noutra comunidade. Non remiten as persoas que nacen noutros países maiores dificultades que unha persona de La Rioja,
polo menos nas enquisas que se fan en Galicia, non, porque a veces tamén vemos dificultades, pero ollo que, claro, isto ten que ver efectivamente co pouco prestixio que o mellor ten o galego, pero non cunhas dificultades específicas que as persoas migrantes, incluso que traballan moitas horas, teñan por aprender unha lingua nova. Porque ves estas estadísticas, estas enquisas, non, en concreto, e realmente van moi parellas ao que din comprender ou falar as persoas que nacen noutra comunidade dentro do Estado. Entón, sí que creo que como prestixiar a lingua galega, eu a verdade que non son filóloga e penso que é moi complicado de facer, pero sí que podo dicir que o interese, e quizáis así tamén resposto a Olga, o interese que tiñan as mulleres inmigrantes moitas era por aprender castelán, certamente, o ben útil para a súa vida aquí, pero moitas delas sí que veían útil o galego, polo tipo de traballos que elas realizan con persoas maiores en contextos rurais, limpando, traballo doméstico, moitas delas sí que querían aprender unhas nocións de galego para o seu traballo, e por outra banda, unha porcentaxe delas, sobre todo procedentes de Latinoamérica, sí que tiñan un interés específico en aprender cousas da cultura galega. Para elas iba ligado a unhas nocións que xa repito que para elas non é o celga, pero que sí que tiñan unhas ganas de aprender galego que non atopaban nos seus concellos, neste caso era unha muller de Redondela, Argentina, que leva aquí moitos anos, e que non atopaba nunca clases de galego polo seu interese, non? Neste caso, pois, ela está en asociacións, está en movimento asociativo e tiña un interese en aprender galego para cumprimentar subvencións, para ter contacto coa administración. Ás veces tamén pensamos, non? Que as mulleres inmigrantes, pois, non proceden con estudos superiores, e moitas delas, non? Sobre todo latinoamericanas, teñen estudos superiores e moitas delas queren facer cousas, contratos coa administración e sí que están interesadas en aprender galego. O mellor non estamos ofrecendo, non sei, ese é un debate quizáis máis interno, non, que eu tampouco son especialista, o mellor ofrecendo o tipo de formación que poida o mellor atraelas, non o sei. Por outra banda, o que dicías, non, o de usar a cuestión lingüística para dicirte que estás falando mal. É o mesmo que fai o patriarcado, non? Co exemplo que puña Noemí. O sea, sempre o sistema vai facer que o opresor crea que o fai mellor que a ti e comenta, non, por que ti o estás facendo mal. Cando en realidade ti o estás facendo correctamente. Tamén pasa, por exemplo, coas persoas latinoamericanas cando falan castelán e con ese españolismo lingüístico de como se debe falar, inda que estean falando moitísimo máis correcto que o castelán que falamos no Estado español, non? Entón, claro, é unha marca en realidade para dicirte como estás nun contexto no que eres, no que tes unha discriminación, te están usando para remarcala, non porque fales mellor ou peor. Eso non é o debate. Incluso mesmo dentro do galego, non? Porque unha persoa, unha migrante que traballa en Muxía e que queira aprender un galego que lle sexa útil en Muxía, seguramente dentro do que é o galego recibirá sancións sociolingüísticas tamén. Supoño. Ben, respondo a tua pregunta sobre se estas normas... Perdón. ¿Sí? No, está... Disculpa, que me... Continúo? Sí, por favor. A pregunta sobre se as normas se levaran a Real Academia Galega ou o Ministerio, algún ministerio, etc. Ben, para comezar, estas propostas de cambiar a codificación lingüística non son prescriptivas. Ao contrario do que sí son as propostas patriarcais, gramaticalizadas das linguas. Temos moitos exemplos, eu coñezo no caso do inglés, do galego e do castelán. Antes de que se normativizaran os idiomas, había un uso, en algúns contextos, hai rexistro, hai evidencia de usos moito máis inclusivos. Non sei se lembrades o libro este en español del Arcipreste de Ita, libro de Buen Amor. Está cheísimo do que hoxe se chama dobretes ou duplicacións. Non se decidira que o masculino serve como xenérico. Foi cando alguén nese momento decidiu que se prescribiu iso como a norma. Ten sentido nese momento que se prescribira como a norma, porque no contexto no que se ditou esa norma eran homes os que ditaban as normas, e supoño que só verían homes cando miraban os uns para os outros. Iso pode mudar, como mudan outras normas. Entón non hai unha única proposta porque non son prescritivas. Isto é moi bo
porque nos permite entender que a lingua é viva e que en cada contexto, situación comunicativa, pode haber unhas ou outras estrategias que sexan máis útiles, pero o lado negativo, digamos, tamén é que é difícil dicir hai que falar así. Porque non se trata de impoñer, senón de facer pensar e dicir falemos así porque é mellor para todas e todos. Ou incluso para persoas que non encaixan nese binarismo do que falaba antes. Ora ben, cuestións concretas. Eu, bueno, por cousas que pasan cando vives fora e faz cousas relacionadas co galego, ás veces valórase máis o que facemos fora que o que fan na casa. E a min no ano pasado nomeáronme académica correspondente da Real Academia Galega. E ainda que é unha institución, a correspondente quere dicir que temos un papel asesor, non? E ainda que é unha institución, a Real Academia Galega, que ten moito co que eu non concordo, tamén é unha institución que creo que está mudando. Hai aí unhas persoas, o sábado pasado, Ana Romaní, por exemplo, verdade, convertiuse en académica, e decidín aceptar ese papel para contribuir a cambiar as cousas. Aproveitando a intervención de Enrique Monteagudo nese Galicia por diante, na entrevista de Belén Regueira, neste momento en concreto estamos intentando forzar un pouco a academia a que se posicione e que tamén desde unha perspectiva máis formal pois, digamos, apoie a estas propostas de linguaxe inclusiva. Chévere. Perfecto. Muy ben, abrimos un último espazo por si hai algunha pregunta máis, alguén que lle ferva algo na boca ou que queira compartir. Sí? Hai unha? Alguén máis? Antes de pasar o descanso. Eu teño un comentario. Sí. A miña é un comentario para Olga, tamén a podemos comentar no café, e unha pregunta para as miñas compañeras. Ti puxeches, non sei, moitísima esperanza nas técnicas de normalización lingüística, en a realidade, se non sabes a choponteo agora mesmo, non valemos para nada, ninguén nos ten en conta, e pasan bastante de nós. Hai moitísimos presuizos e, canto a este tema, moitísimos máis. Se o que comentou pola mañá a primeira hora Olaia o de presuposto e orzamento, aí xa temos que dar unha batalla porque canto máis se parece ao castelán, mellor, que non hai problema. E neste, pois moitísimos problemas. Entón, se conseguimos meter o de todas e todos, iso xa é unha victoria. Porque, por exemplo, a linguaxe en feminino eu intentei, non hai maneira. E o de todes xa non o vexo directamente. De todas maneiras, hai aquí moitas técnicas de normalización, e a mí gustaríame saber que lles pasa a elas nas súas administracións e que comenten un pouco se é só isto a miña percepción a única ou elas teñen o mesmo problema que a mí. Nada máis, grazas. Grazas. Que Noemita non... Sí, eu tiña un comentario para Iria, que, bueno, non é tanto unha pregunta, senón unha percepción. Eu levo traballando algún tempo na análise do discurso, entón teño así un pouco de obsesión co que hai por debaixo do que as persoas din, non? E entón estaba escoitando os argumentos aos que aludías cando esas mulleres dicían por que querían aprender galego, e a min estaba me chamando a atención unha cousa, non? E era ese valor pragmático que lle daban, non? Querían estudar galego para coidar, pois, por exemplo, a unha señora, a un señor maior, non? Claro, a min iso produce un pouco de medo, porque, claro, ao final o galego segue a ser a lingua para algo en concreto e non a lingua por defecto. É dicir, a lingua por defecto é o español e a lingua para cuidar nese traballo en concreto é o galego. É dicir, non están interesados polo que contabas, Non é así. Non é así. Iso era o que quería entender, porque claro, sería un pouco problemático. E despois, outra cousa que tamén me interesou moito ten que ver co que falabas desas falsas retornadas, non? Que nos seus países de orixe non falaban galego, Sí que falaban, sí. Falaban galego, Na casa, sí. Falaban galego na casa.
Aconteceume xa hai algún tempo que fun a un congreso e había un rapaz que estaba facendo un traballo que a mí me pareceu tremendamente interesante porque actuaba en paralelo con outros que tiña lido, por exemplo, da profesora Gabriela Preo, que ela falaba de... ela tamén é inmigrante e entón ela falaba de que ela é venezolana, creo que en Venezuela, ela, en principio, os seus pais non a educaron en galego, pero ela si ia, por exemplo, ao centro galego, non? É dicir, educábana non nesa idea máis folclórico-cultural, e non utilizo folclórico en un sentido despectivo, en absoluto, pero si con esa idea máis folclórico-cultural, e non lle ensinaban a lingua, non? A lingua apareceu cando veu despois. Ese rapaz que, cando veu para Galicia, ese rapaz do que falaba, que vin neste congreso facendo un traballo absolutamente, que a mí me pareceu absolutamente extraordinario, analizaba os inmigrantes en Londres, non? E entón analizaba como rapaces e rapazas en Galicia non eran galegofalantes, pero cando comezaban a entrar en determinados círculos en Londres, a lingua comezaba a ser un valor identitario, non? Como podían ser eses grupos folclóricos e non sei o que, non? Entón, tamén é interesante entender como funciona a lingua, non? Nestes procesos migratorios, porque ás veces o que fai é precisamente reconfigurar as identidades das persoas e eses galegos de orixe, agora son galegos migrantes, nos que a lingua ten sentido como antigamente eran os centros galegos, non? Son matiz, igual no café podemos continuar. As que eu facía ilusión, que lles parecía especialmente interesante por a súa utilidade laboral, eran moitas mulleres, neste caso eran Ourense, non? Que aparte foi en contacto cunha asociación que nos comentaba que tiñan un número importante de mulleres, neste caso marroquinas, que lles interesaba o galego por esta cuestión, o cal a mí me parece lóxico desde este punto de vista laboral, pero tamén fixen alusión a moitas mulleres que referían que querían aprender pola cuestión da cultura galega, estaban demandando outro tipo de cursos. Hai a cuestión laboral, que para min é comprensible, desde logo, e tamén a cuestión de que lles interesa a cultura e a identidade galega. Eu creo que non teñen por que ser opostas, ademais, estes dous intereses, non? No caso dos centros galegos, fago alusión a unha entrevista que foi especialmente interesante de Rosalía, unha muller que naceu en México, DF, e que efectivamente ela foi socializada nese centro galego. E ela chegou un momento que rexeitou iso, porque efectivamente tamén había unha marca de discriminación con respecto á poboación mexicana, non? Que falaba o mexicano cos seus... tamén cunha cuestión de como se situaban nese contexto algunhas familias galegas e que poder, isto varía en que país, en que cidade, o Centro Galego de Buenos Aires non é o mismo que o de México, pero neste contexto ela, por exemplo, non se sentía a gusto con que non lle deixaran falar como ela escoitaba no colexio, na escola. Ela tivo que facer todo un exercicio mentras vivía en México de falar dun xeito na casa. Falaban galego, falaban tamén castelán, pero falaban un castelán distinto na casa que fora. Porque fora quería falar como falaban as súas compañeras de clase. Entón, ela tivo unha construcción identitaria con respecto á lingua desde o momento cero. E despois, cando emigrou e viu a Santiago a vivir, pois, efectivamente, aí fixo outra vez outra negociación entre as súas identidades e tomou certas decisións. Entre elas, pois, ela é unha persoa que fala galego e cando fala castelán, pois, se o contexto hai outras persoas mexicanas, quere manter os seus trazos e os seus acentos e os seus xiros, non? Pero sí que ela utiliza o galego e ela evidentemente, como moitas persoas retornadas, recoñecen, non, nese sentido, que ten unhas limitacións menores, efectivamente pode usar a lingua galega porque aprendeu de nena e é unha vantaxa con respecto a outras persoas migrantes, o sea, eso igual que a nacionalidade, ter nacionalidade española, eso sí que é unha, non, para calquera persoa que emigrara sabe a importancia, entón sí que é certo que hai moitas persoas que a cuestión lingüística son conscientes, están tomando decisións, non? Que eu creo que a identidade tamén se construe. Ela tivo que tomar decisións pois desde que estudaba en México ata que logo emigrou a Santiago. Entón, como vas negociando e tamén con as marcas, non, de poder en función tamén do contexto no que estás vivindo e falando. Dámonos 30 segundos que nos pedía Olga para contestar un pouco o que saía e con isto imos ao café. Sí.
Ben, estou completamente de acordo coa compañeira. Son moi consciente dos prexuizos que existen e todo ten que ver con esa interseccionalidade da que falábamos antes, non? Por iso creo tamén que é tan importante incidir no carácter non prescritivo das estrategias, saber cales están aí dispoñibles para utilizar, pero como incidín ao longo da miña intervención, que sexades cada unha e cada un de vos que en cada situación comunicativa saibades o que pode funcionar e non. De nada vale introducir unha estrategia porque na teoría sexa realmente moi inclusiva e nada binaria se o que vamos conseguir é un rexeitamento por parte da persoa interlocutora coa que estamos. Entón, trátase de ir medindo, pero tamén de non autocensurarnos, de coñecer que o que está aí e logo de tomar decisións individuais, pero desde logo que constame que tedes un papelón que xogar. Grazas, Olga, e entón desde aquí de novo reiterar o agradecemento por traernos o voso traballo e os vosos saberes para construir e seguir a tirar desta parte, desta dimensión e desta potencialidade transformadora e inclusiva que pode ter o galego, chea de retos, mas sabemos que a realidade é retadora e aí este convite tamén, a seguir traballando nesta liña.